Moitas grazas polo apoio a AGE, Benega, o SOE e tamén ao PP. Increíble. Bueno, me fixo gracia a reflexión e situación apocalíptica que teremos na Ría de Ferrol, porque, bueno, se dixen outro día na anterior comisión que na Ría de Ferrol estamos como queremos, temos de todo, non? Solo nos falta que nos poñan un misto, que se poña lume e vamos todos. Entón, eso sí que vai a ser unha situación post-apocalíptica. Sí que é certo que as últimas actuacións que se fixeron, non? Dos pantalás, flotantes, o do dique, que era unha medida que levaba moito tempo reclamando as mariscadoras e mariscadores. Tamén decir que as instalacións que ten esta confraría na propia Ribeira de Barallobre, no seu momento, a lonxa se quiso trasladar a Neda, aí uns cantos anos. Isto foi unha loita continua, era unha cousa, unha ubicación que non se entendía moito. Tamén é certo que si tan preocupados o goberno estaba, si saiba que unha das grandes reivindicacións que ten a propia confradía é que esas instalacións que se ubicaban nun terreno que está no límite entre a Ribeira prácticamente e xusto por detrás que non hai espazo con propiedades privadas, se quedou obsoleto. De feito, das propias reivindicacións, aparte de poder guardar os aparellos do traballo, tamén era incluso ter instalacións para usos personais, incluso usos higiénicos. Tamén comentar que a propia recuperación de toda esta ribeira é importante por todo o que expuxen antes e tamén polo feito dunha cousa que pasa en Galiza, que as parroquias que non son zona urbana, tanto en Fene como na maioría dos concellos de Galiza, desgraciadamente, están desaparecendo. A maioría da poboación se muda ou se vai á parte urbana de Fene Perlío, que son dúas poboacións que están prácticamente pegadas, o que en veña de fora parecelle que unha poboación soa, igual que outros concellos. Entón, creo que é un revulsivo tamén para fixar poboación en toda esta comarca. E, bueno, máis ou menos, volver a agradecer eso. Moitas grazas. Grazas a vostedes, señora Fernández. Continuamos coa orde do día e agora substanciamos a proposición non de lei con número de registro 47.677 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia por iniciativa